Fixémolo ben. Moi ben, meu neno, moi ben. Aínda que Celanova finalmente non foi galardoada co Premio Natalicio de Ferrero Rocher, a nominación e o feito de ter sido finalista tivo efectos positivos na economía celanovesa. Ao longo da ponte de decembro, moitas familias e grupos de amigos chegados dende diferentes puntos da xeografía galega acudiron ao núcleo urbano de Celanova a se fotografiaren coas pezas promocionais da marca dos coñecidos bombóns. Pode que Celanova non gañara o premio, mas seguro que brillará como nunca este Nadal. Para nós, sí que é a vila máis bonita. Isto é o que dicía La Región, o coñecido diario ourensán, o 11 de decembro ás 16:43 horas, pouco despois de que se coñecese a decisión de Ferrero Rocher logo das famosas votacións das que agora falaremos, e nas cales, despois das cales, Celanova perdeu esa fase final co pobo salmantino da Alberca. Que tal? Son Germán Esteve, aquí estamos máis unha vez no voso programa galaico portugués no Galiportus, unindo Galiza e Portugal voz a voz. Hoxe toca falar de luces, toca falar de cámaras e toca falar de Nadal. Estamos aquí en Radio Ariz 107.2 da FM, nos estudios centrais con Carlos nos mandos técnicos, con dous convidados moi ilustres que tiveron a honra de se achegar ata aquí para falar de luces, para falar de moitas cámaras e para falar tamén algo de Nadal, algo bastante. Teremos a oportunidade de falar agora mesmo con eles e máis adiante dentro do mesmo programa tamén teremos algún corte interesante co querido Vigo e con tamén un sitio moi especial en Portugal. Digo para que vos fagades unha idea do programa de hoxe referente ao Nadal. Pero imos xa con Celanova, ca querida vila de Celanova, e con Jorge Cardoso e Dani González. Benvidos. Hola, moi boas. Moitas gracias, Germán. Que tal, como estades? Contádelle a quen non está posto nesta cuestión, que agora mesmo nos está escoitando e está dicindo que narices nos está contando esta xente, que isto de Ferrero Rocher, que revolucionou a Celanova e a Galicia inteira, bueno, un pouquiño como comezou a cuestión esta. Bueno, pois é un concurso que empezou Ferrero Rocher, no que participaba Celanova, xunto a outros 5 povos, e bueno, Jorge Lleu... Ferrero Rocher, a marca dos bombos. A marca dos bombos. Eu por non fer publicidade. Jorge Lleu, empezamos os dous, pero ao final éramos 7. E ao tratarse dun concurso que dependía dun voto digital, pois ocurriuse o noso tema de movernos nas redes. Empezamos a través de Instagram, de Facebook, por moita xente nos pedía que, claro, moita xente que só usa Facebook, tal, TikTok. O concurso que buscaba, Dani? Concurso, o gañador dese concurso iluminan o pobo. Bueno, parece que é bastante coñecido, o pueblo Ferrero Rocher. Iluminan o pobo, por exemplo, se hubiera ganado Celanova, habrían iluminado tanto a plaza como un par de calles. E, bueno, parece que deixan todo bastante visible, bastante moi bonito. Xa levan varios anos, non? Xa levan varios anos, cumplían este ano, era o 10º ano, era o aniversario. Era o 10º. É dicir, xa houbo 9 gañadores anteriores, os que Ferrero Rocher xa, en teoría, xa iluminou parte do... Non exactamente, non son 9, é o 10º aniversario por anos, contando dende o primeiro ano que o fixeron. Non sempre foi concurso, que isto é unha cousa interesante, e non se fixo todos os anos. O primeiro ano que empeza esta iniciativa, hai un pobo que non recordo agora, a verdad que é unha pena que non me dou conta, que destinaba todo o seu presuposto do Nadal a fines sociais. Entón, Ferrero Rocher colleu esa noticia e fixolles a iluminación sin concurso como regalo. A ver, a nivel marketing está moi ben a xogada tamén, porque saliu nas noticias, en prensa, tal. O ano seguinte non se fixo, a xente como que o demandaba, ou algúns povos tamén yo pediron, e o terceiro ano empezaron co tema do formato de concurso. Algún ano non se fixo, despois xa en pandemia creo que se repitiu un pobo, o pobo gañador repetiuse o ano seguinte porque non o puderon celebrar correctamente por as restriccións. Entón era o 10º aniversario, mas non hai 9 povos
gañadores, exacto. E sí, estabas contando, Dani, que, bueno, un pouquiño eso, iluminan os povos gañadores, non? Iluminan un pouquiño o Nadal, Ferrero Rocher encárgase un pouco aí de xogar tamén co seu marketing, e o pobo é recoñecido a nivel estatal, bueno, o que estabas tamén empezando xa a contar, é dicir, gracias ás redes, pois unha auténtica revolución, non? Xusto, ademais dase o caso de que habían participado 2 povos galegos, non había ganado ningún, e foi un pouco polo que tiramos nós, de tirar de Galicia inteira. Dixemos, bueno, necesitamos un voto digital, pero que involucre todo o mundo. Que día concretamente vos pega ese clic na cabeza e decides, hai que subir a este carro? Bueno, a ver, nós xa tiñamos falado fai meses de facer algo nas redes porque nos apetecía, o sea, porque xa tiñamos moitas tonterías na cabeza que queríamos soltar. Pero non relacionado con Ferrero. Non relacionado con Ferrero. Os que vos coñecemos sabemos que showmans xa sodes desde hai moito tempo. E agora estamos así moi serios, pero sí. No, tiñamos pensado facer algo, de feito tiñamos algunha conta aberta que ainda temos hasta en Twitch e demais, tiñamos un nombre pensado, queríamos facer unhas charletas e demais, pasalo ben como estamos facendo ahora mismo, xusto, e facer algúns vídeos graciosos. Que pasa? Que chega o momento do concurso de Ferrero e como que axudounos a impulsar un pouco porque sabíamos que a nivel concello, quizás, porque víamos dos outros anos o que se facía era unha presencia algo máis presencial, en plan stands en localidades cercanas pedindo o voto, pero entendíamos que o voto digital tiñase que mover nas redes e dixemos, bueno, que mellor forma que facelo a través do humor. E como tiñamos o objetivo de buscar o voto galego, pois fixemos un primeiro vídeo convocando a influencers, tiktokers, instagramers de Galicia, e de feito xa estuvo, inda que parezca unha casualidade, estuvo moi pensado porque nise vídeo nombramos a digamos, influencers de moi alto nivel, de medio nivel e de baixo nivel, o sea, quero dicir, en número de seguidores, non falamos de nivel en número de categoría porque de feito un dos que primeiro respondeu, que foi o Champi Muros, non ten nada en comparación en seguidores a Xurxo Carreño, por exemplo, pero estaba etiquetado no vídeo e foi o primeiro que o viu, porque decíamos, bueno, os máis que teñen menos seguidores seguramente teñen máis posibilidade de ler o noso mensaxe e sumarse, e despois xa que foron a bola de neve, que foi o que pasou. É dicir, esta bola de neve empeza a cousa ir a máis, primeiro son uns pequenos vídeos no que vos queredes un pouco impulsar. Celanova, isto en terminoloxía futbolística, cuartos, oitavos, donde empeza a cuestión? Cantas vilas, cantos povos son seleccionados ao principio, cantos se presentaron? Bueno, cantos se presentan non o sabemos, pero participamos 6 neste, si, hubo unha primeira fase, quedaron eliminados 2, pasamos 4, despois xa volveron a eliminarse outros 2 e quedamos 2 para a final, bueno, na final quedamos segundos, pero pensamos que nos gañamos, evidentemente, porque o que se xenerou en Celanova xa o premio sabíanos a pouco, sinceramente. Seguramente a xente de Celanova estaba máis deseando máis o premio que non os dous, porque levamos 20 días recibindo unhas mostras de cariño tan grandes, unha complicidade de xente que non é de Celanova, que estuvo implicada na campaña, digamos, que realmente o premio xa nos parecía moi pequeniño, porque nos estábamos nunha nube. Bueno, tuvemos a oportunidade de ver políticos por medio, Rueda, Caballero, estuvestes con el en Vigo, Ana Pontón tamén mandou o seu momento, Besteiro tamén conectou aí polo medio, a nos gusta Jácome, estuvestes con el en Ourense. A pregunta é evidente, eles van a remolque, é dicir, cando chega o mundo do humor que comentabas ti, o mundo un pouco das redes, esta bola de neve continua de sumar e sumar seguidores á causa, e sobre todo a vila de Celanova, que agora volveremos á cuestión da vila, pero todo o mundo tan implicado, os políticos non lle queda outra que vir da vosa man, é dicir, vos erades os líderes da cuestión, Dani. Bueno, a verdade que toda esa xente implicouse nos agradecidos, o sea, uníronse a nós, gravaron algún vídeo con nós, outros enviáronoslo, pero moi ben, porque para algo así, que eso que che dicía antes, que buscábamos que se involucrara moita xente, queríamos tirar de Galicia inteira, queremos que esa xente votónos, polo menos para darnos visibilidade, esa xente xa como falaron, como se comportaron connosco, como nos lo agradeceron, unido ao que estás tú dicindo. A
verdade que non estamos moi satisfeitos co traballo, pero moi contentos tamén do que recibimos de tanta xente diferente, de tantos sitios diferentes. E aparte que o de conseguir que se puxeran de acordo nalgo, eso é un hito histórico. Había que rebuscar e non sei se en algunha votación no Parlamento ou en algún sitio chegar a porse de acordo tanto os tres partidos principais, digamos, de Galicia porse de acordo nun tema. O sea, que eso xa é, vamos, increíble. Polo que falades un pouco da visibilización, non? Estamos nunha época na que si queres ser algo tes que estar presente nos medios. Isto non é como hai 20 ou 30 anos, os que xa temos algúns anos como a nós, os tres, pois sabemos que a cuestión antes era moito máis lenta, hoxe vai todo a golpe de clic, super rápido, super instantáneo. Vos subíades un vídeo e ao pouco, pois, era un auténtico volcán a cuestión, non? Xa tiñades retweets por aquí, likes por alá. Sí, a ver, a repercusión mediática en términos de números de visualizacións é unha barbaridade. De feito, por exemplo, na nosa conta de Instagram, que non ten un mes aínda, creo que vai facer agora, se entras no panel que temos nós para controlar as contas ás que chegamos, superamos o 500.000 de contas. Eso quere dicir que máis de 500.000 de persoas viron algún dos nosos vídeos. E despois xa en términos de visualizacións, que o contei onte, creo que foi que o publicamos, 2.200.000 visualizacións os vídeos solo do Instagram. Despois xa temos que añadir Facebook e TikTok, sin contar as visualizacións que tuvo, por exemplo, o vídeo con que empezaste deso programa, moita xente o descargou e publicou, o mismo a Diputación de Ourense publicou na Diputación de Ourense, creo que ten 130.000 visualizacións máis a xente que publicou. O sea, é unha visualización, un crecemento exponencial que nós non dábamos crédito, é increíble. O vídeo xustamente que comenta Jorge está nesa páxina de que Onde o Mundo é Celanova. Onde o Mundo é Celanova. Para que non sexa de Celanova e que nos estades escoitando do lado portugués, do lado galego ou de calquera canto do mundo nas plataformas de distribución do podcast, pois é un dito moi típico de Celanova, onde o mundo se chama Celanova, en cuestión de, bueno, un poema moi famoso de Curros, diga, de Curros ou de Celso Emilio? A ver se estou metendo aquí a pata. Amigo, é de Celso Emilio. É de Celso Emilio? Sí. Ai, mamá, eu digo de Curros. Moi ben. Isto que non conste en acta. De Celso Emilio. Todos os días se aprende algo. Onde o mundo se chama Celanova, quedou nun Onde o Mundo é Celanova, non? E justamente o que comentábamos neste vídeo que arrancábamos ao principio, bueno, pois é un vídeo no que se pode ver toda Celanova implicada. Non sei como se consigue que haxa, non sei se dicíades, 2.000 persoas metidas no proxecto, escolas de, bueno, cuestión musical, escolas deportivas, media vila ali sumada a nova onda esta de... Sí, foi diferente co que nos empezamos, que era vídeos de nós dous tirando de humor, gravados por móvil. No momento que nos viñamos arriba, o resto do equipo, que sempre dicimos que somos 7, propuxemos unha idea, pero claro, facer un vídeo pois épico e que che chegara fora de onde foras. Entonces, claro, aí xa hubo que tirar de todas as asociacións que hai en Celanova, que son moitas, pois o que dices tú, escolas deportivas, Solpor, non sei, bandas de gaitas, banda de municipal, todo o que Amar de Casa, todo o que sabíamos, convocámonos a todos, son representantes de cada un, e propuxemos a idea. E vamos, como sabíamos que a xente estaba moi emocionada co que estábamos facendo, e que se uniu todo o mundo, e que non hubo nadie que nos dixera que non, que foi increíble tamén. Igual, o sea, o de que todo o mundo poño da súa parte. Aí xa tuvo que vir cámaras de verdad, xa veu produción, xa veu tal, porque eso xa a nos iba a ser nos dar maus, pero a verdad que bueno, pues xa estou aí agora, pero o resultado a mí pareceme óptimo. Comentádeme un poquinho do equipo, Jorge, Dani, de quen estáis detrás, de quen edita, de quen prepara, de quen... Isto é imposible, decir, se non hai un equipo detrás, as cousas non funcionan. Sí, claro. No, a ver, eso, empezamos nos dous co tema, xa teñamos pensado de antes, o primeiro vídeo que colgamos veu Diego e a Bea, fixeron de cámaras, despois editei os vídeos que facemos nós, normalmente grava Diego e Bea, os de humor, que non vamos deixar o vídeo main vídeo principal aparte, que podemos falar do equipo aparte, pero Diego e Bea son os que gravan, despois edito eu. No equipo tamén está Daxi,
que é un fenómeno, tú o coñeces, é unha persona moi creativa e dinámica, que tamén moviliza moita xente no pobo, está metido en moitas cousas, tanto de teatro como sociais, como de deporte e demais. Está a Sandra, que é a miña parexa, a miña muller, tamén está Rosana. Temos unha mezcla aí de edades, cada un repartíase un pouco os funcións. Pois Sandra é unha persona moi organizada e controlaba un pouco o tema da organización das cousas. Rosana estaba moi implicada no tema de verificación de datos, de como iban, como podrían ir os votos, como podrían ir as visualizacións de Ferrero e demais. Despois xa, a parte creativa de diversión ou de humor, o Dani e eu, se nos sentamos 5 minutos sale calquera cousa. Podemos moi facer ben. isto, podemos facer aquelo. Sí. Jorge, que? Dani, que? Si decimos isto, acórdome deste, así sí, empeza todo, verdad? Sí empeza, pero sí que a suma do equipo é o que fai o éxito. Sí, que a xente sempre nos ve a nós, entendémolo ben, pero hai un equipo detrás fantástico que ainda seguimos traballando porque estamos agora con máis cousas, isto hai que lle dar continuidade. A verdad que é unha pasada. Estamos buscando o tempo, non vamos seguir o mesmo ritmo, evidentemente, porque isto tiña unha meta moi concreta, nun tempo moi concreto, con un día dunha final, e íbamos pasando fases, entón, claro, había que dar todo por o todo. En canto salía o Dani de traballar, incluso o mediodía, cando iba a comer, facíamos, e despois a noite outra vez, pero ahora vamos seguir con un ritmo máis pausado, pero vamos seguir. Como houve algún vídeo tamén en Madrid, en Copenhague, nun viaxe teu? Foi un auténtico espectáculo porque para que nos estea escoitando e asocia a cuestión á vila e demais, houve unha dimensión tamén física, non? De facer vídeos nas 4 esquinas. É dicir, como vos apañastes? Sí, a ver, mas ao final cada un ten o seu traballo, entonces claro, debido a eses traballos a veces tens que viaxar ou tens que salir do pobo. E sempre se nos ocurría algo para intentar manter a línea esa dos vídeos que fomos subindo, desde unha videochamada con Jorge en Copenhague e eu en Celanova, desde os dous paseando por Madrid pedindo votos, eso que falamos, que se nos ocurriera no momento podíamoslo faer, en verdad quedou unha especie de serie, unha unión entre os vídeos era intentar aproveitar as nosas circunstancias personais para aproveitarlas pos vídeos. Eu tiña un viaxe por traballo a Copenhague, entón sentámonos e dicimos, isto hai que aproveitalo. Vámonos, vou no AVE, digo que vou repartir as papeletas, entón despois ao mellor perdes o tren, e eu digo que si compracho de volta, non, comprei solo de ida, baixaronmo do tren, chegache a Madrid, estou no aeroporto, que se foi buenísimo, porque acórdome que o Dani decía, eu terminaba dicindo, vou coller un voo para o aeroporto de Celanova, e el dicíame que en Celanova non hai aeroporto, colgaba eu a chamada, e el como que, a ver onde vai isto, e termino en Copenhague. Eso foi moi divertido porque realmente cando estou no vídeo a xente que o vexa ou que o viu repartindo papeletas en Copenhague estaba facendo de verdad. Hubo xente, unhos rapaces aí de Copenhague que se puseron a votar, o que pasa que non lle deixaba do teléfono, pero xa estaban co QR leído, co teléfono, berrando Celanova, que a xente que iba conmigo, compañeiros de traballo que non son de Celanova, estaban flipando. Dicían, pero como consigues isto? E con ilusión, decía eu a todos, porque a verdad que estábamos moi contentos. Comentabades hai uns minutos no inicio da entrevista que para vos tampouco que sexa unha decepción, porque o obxectivo era un pouco visibilizar Celanova, visibilizar tamén o voso estilo comunicativo, o humor e demais, moitas máis cousas aí, proxecto personal e demais, proxecto de situar a vila no mapa, pero que lle decides a toda esa xente que levou unha decepción importante o luns? Como vos enterastes da noticia? Pois mira, con todo de verdad. Sí. Eu entereime ás 8 da mañá. Do equipo, claro, eu estaba na casa que a miña muller, que a Sandra, o alcalde comunicaronllo e mandoumo. Eu xa, ca cara que puxen a Sandra, xa se deu conta de que pasaba algo e dixenllo. Que pasa? Que eu non fun capaz, nese momento o alcalde comunicoulle en privado o grupo de goberno e díxome, solo sabe o grupo de goberno que non o vai decir, máis ti. Eu non quería decirlo a eles por teléfono, mandar un mensaje sin máis, quería reunirme, pero claro, cada un ten o seu traballo, os seus tempos e demais, costoume, estuven hasta a unha
por Celanova adiante e estábame estresando porque todo Dios preguntábame e eu tiña que fingir que non de sabías. que, aparte, toda a xente que me conoce sabe que estuve de días dicindo vamos ganar por goleada. Isto está ganado, porque eu era o que sentía. Que puido pasar? Cando hai 2.700.000 galegos, bueno, evidentemente tamén Alberca, pois implica Alberca en Salamanca, un puebliño moi chulo tamén ten os seus seguidores. Nós pensamos que somos o centro do universo, non o somos, pero digamos que nós sentíamos ese potencial a nivel galego imparable. Que puido pasar? Hipótesis. Hipótesis, bueno, a ver, podemos falar, non falar, hai quen ten as súas, nos... A máis realista. Bueno, pois que a xente votou máis a Alberca e xa está. Eso é o que en teoría pasou, oficialmente pasou, e pensamos e queremos pensar todos que pasou. Para nós é increíble porque, xa che digo, había xente do equipo medindo. Nos temos datos de tráfico de internet, de búsquedas de Celanova e Alberca, por eso estábamos tan confiados, porque veíamos as visualizacións, compartir, likes, veíamos comentarios, a xente mandaba capturas de que votou, fixemos unha cadena de WhatsApp e había xente que nos chamaba. Eu teño unha persona que conocín algunha vez nun traballo en Vigo e dixo, me chegou isto, votei e despois entrei na conta e vinte a ti, que non falaba con esta persona fai X anos. A dimensión das persoas que colaboraron co proxecto, pois decir, desde Isabel Blanco, Rubén Ríos, o Rogelio Queiruga, o todos os políticos que nombrache antes, Isabel Caballero, tal, co tema de luces, co que é Abel, sabes, de xente do Club Deportivo da Coruña, o Borjo Iglesias, moitísima xente. Para nós estaba ganado, porque aparte de que a comunidade ten máis población, Galicia xogamos en favor a nós outra cousa, que os votos eran acumulativos e a comunidade de Iles e de Castilla nas dúas primeiras fases tiñan o voto compartido, porque estaba o Burgo de Osma, que era da misma, e entendíamos que o voto estaba dividido. Non sabemos o que pasou. Puido pasar que tamén Madrid, a súa zona de influencia con 5 ou 6 millóns de habitantes, fora moito máis para Alberca? A ver, ao final Alberca tamén é un pueblo que xa é conocido, que é moi bonito, por suposto, eso non vamos a discutir, e bueno, pues pode ter unha zona de influencia no outro lado, claro, eso xa non o sabemos. Nos seguíamos sobre todo redes, xusto, búsquedas de Celanova, búsquedas de Alberca, comparábamos todo, ese equipo que hai detrás, tiñamos datos que era... A parte de nós salía a decir vamos a ganar para seguir traballando igual. O sea, non podíamos decir, non era decir vamos a ganar sobraos, deixámoslo de lado, non, en plan, vamos a ganar, queremos ganar, e iso axudábanos a seguir implicados 100%. Non ganamos o concurso, foi o único que non ganamos. Pero Madrid era noso, xa cho digo. Era vosso. Bueno, podemos contar unha anécdota deso. Conta. Cando fomos a Madrid, paramos en Verín primeiro. Fomos á Resistencia. Sí, que fomos a Resistencia. Programa de Movistar Plus. Justo, pero paramos en Verín. En Verín, Jorge preguntou en un bar que desayunamos si podía pegar o cartel. Levaba o cartel enrollado pola parte de atrás, víase blanco. Xo, lle podo che pedir un favor? E a do bar xa lle dixo, sí, creo que xa sei o que me vas pedir. Sodes sobre Celanova. E pegou o cartel ali, orgullosa ela, felicitou. E dixo moi vos os vídeos, por certo. Sí, moi vos os vídeos. Que che conte Jorge ahora. Claro, entón, despois xa marchan, bueno, estábamos flipando porque che reconozcan en Verín e si, aparte vimos como un cuchicheo antes, pero estas cousas non as queres creer. Chegamos a Madrid e digo eu a Dani, bueno, aquí xa non nos conoce nadie. Plus. Chegamos á cola da Resistencia, que está aí en plena Gran Vía, nunha calle para a Gran Vía, perpendicular á Gran Vía, e estábamos aí esperando, e dinos o Diego, eu creo que este grupo de tres que está aí adiante acaba de decir Celanova, e digo, bueno, que van a ser? Dinos, mira, sois vosotros los de los vídeos de Celanova en plena Gran Vía de Madrid. E eu dixe, bueno, isto xa é o colmo, podemos facer unha foto. E fixemos a foto fixeron a Iles, non as temos, pero ti ben sabes que hai moita xente de Galicia traballando en Madrid, moitísima, contactos familiares, tal, non sei que, todos dicindo na miña empresa votaron todos, tal. O sea, María Castro, por ejemplo, que é unha actriz, vive en Madrid, reside en Madrid, estuvo publicando, pedindo o voto. Bueno, e aparte, na conta, claro, nós temos os datos, Instagram ofreceche os datos de localidades donde tal, non sei que, un 7% das visualizacións son de Madrid. Un 7%, é moito, de 2 millóns e pico de visualizacións, un 7% son de Madrid. Entón, claro,
A ver, a maioría son de Galicia. E Galicia era a que estaba volcadísima cos vídeos, desde Ourense, Lugo, Pontevedra e Coruña. Pero a siguiente que aparecía era Madrid, sabes? Pero bueno. Hai un vídeo que me ven agora á cabeza tamén, que me pareceu espectacular. Tendes a oportunidade de velo nas redes, o que comentan os convidados en Facebook, na conta de Instagram, tamén onde o mundo é Celanova, tendes os vídeos todos deste tremendo campañón a prol do iluminado natalicio en Celanova, da man de Ferrero Rocher, e digo que hai un vídeo con Isabel Blanco, que participa xente de Celanova, estades vos polo medio, ten este toque, bueno, de altas instancias, de altas esferas, todo moi dourado, moi estilo Ferrero. Pareceume dunha calidade aparte da coña, non? Pero pareceume espectacular, con Isabel polo medio, unha actriz galega tamén moi famosa, moi querida, e con esta musiquiña de fondo de Ferrero, pareceume espectacular, con vos traxeados polo medio, como non? Era o noso papel de humor, pero sí, Isabel, que para nós xa é a nosa Isabel, porque tamén por todo se conozco de Dez. Ese foi o primer vídeo que colaboramos con Adolfo, logo falaremos del. Adolfo é o cámara, montou tamén ese vídeo, igual co vídeo que puxestes ao principio. E no momento que nos enteramos que Isabel viña a Celanova, intentamos contactar con ela e dixemos, ti non te importaría participar, mira, estamos facendo esta. E as palabras son destas que te quedas tamén medio en shock cando che dice participo encantada porque aparte vin todos os vídeos. Que che diga Isabel Blanco, unha actriz recoñecida que nós tres vímola desde sempre, sabemos quen é de sobre, quen sea máis novo tamén a conocerá. Sí. É tremendo. A seguinte pregunta é, vou meter un poquinho bisturí, que lle debe máis, que lle debedes vos máis a Ferrero Rocher ou Ferrero Rocher a vos? Refírome, Ferrero Rocher tamén é unha marca que xa ten un nome, bueno, é certo que ten este tipo de campañas e que lle vai moi ben e demais, pero fixestes unha oleada de marketing tamén para Ferrero espectacular. Vimos a Praza de Celanova, sí, que tamén vos la recomendamos a que non coñeza Celanova, ten que ir sí ou sí este Nadal, porque a praza é das mellores que ten Galicia, sen dúbida, e ali vimos camionetas con amagos de, non, con especie de bombóns no camión, é dicir, Ferrero por todas partes. Sí, a ver, esa pregunta ten dúas respostas para min, porque a nos deunos nos debemos máis a Ferrero no apartado sentimental, na verdad, e eu a nivel marketing, ainda que conseguimos posicionar a Celanova como nunca, según nos di a xente no mapa de Galicia e de España. Eu creo que a nivel marketing Ferrero, a verdad que si se poñen a repasar, a mí gustaríame estar nunha reunión dos de marketing de Ferrero, porque seguramente fliparon, porque colocar a personalidades tan recoñecidas, con tanto renombre, con tantos seguidores, que si iles de forma gratuita, que este é o tema, que si les quixeran que esa xente falara e dixera Ferrero Rocher, tuveranlle que pagar unha barbaridade, o sea, o precio das luces non é ínfimo, co alcance que tuvo, eso para eles é impagable, que eu entendo que é o que buscan, pero é como eles utilizan os 6 povos que participan e da mesma forma os 6 povos neste ano, no? Os povos que participen utilizan a Ferrero para beneficiarse. Entón, o beneficio é mutuo, nos sacamos algo máis profundo que eles e les sacaron un beneficio de marketing de números, digamos, importante. Que lle decides, Dani, a xente que ou ben non se enterou, que creo que hai poucos, ou ben escoitando este programa e vendo algún vídeo así de rebote no seu WhatsApp ou por aí de medio lado, comenta que isto todo que é excesivo, que é unha parvada. É dicir, que lle decides a esa xente, a esos escépticos? Pois que non o viviron de cerca. Non, para nada. O que conseguiu, o que decía Jorge, o que Ferrero Rocher nos deu a nós, bueno, nos motivámonos para este concurso, pero é que o que conseguimos é que hai que vivilo desde dentro e desde fora apréciase tamén nos vídeos, porque empezando tirando de humor, intentando convencer a xente de que se animara, de que colaborara, de que tal, a unión que se viu en Celanova, díxonos xente de 80, de 90 anos
que viviron toda a vida na vila dixeron que pon os pelos de punta, o que conseguistes isto nunca pasou. É dicir, ver a todo o pueblo tirando para algo, inda que sea un concurso de unha marca, todo eso, pero simplemente que esa marca veña, te poña aí, e que consiga que un pueblo inteiro se una para algo, co difícil que é nos pueblos, co difícil que é nunha ciudad. Vamos, xuntar a xente de diferentes ideas, a xente de diferentes pois contrincantes, de alguna forma por dicilo, no seu día a día, e que todo o mundo fora unha, o sea, experiencia de vida, experiencia personal. Yo que fui Celanova este mes, estuvemos nunha nube un mes inteiro. Aparte, quería añadir unha cousa que o rural, o sea, a importancia que ten, ainda que parezca unha parvada que dis tú pos escépticos, é que o rural precisa destas cousas, porque a campaña del Ferrero realmente o que fai é darlle visibilidade a povos pequenos que necesitan estas cousas. De feito, eu, por exemplo, teño a teoría de que un dos participantes que era Ribadesella, que é un pobo espectacular, a mí encántame, e era de feito o único que nos superaba en población. Eu creo que é un pobo que vive moito o turismo, penso que económicamente, o sea, ou teño a sensación de que está moi ben, que o mellor iles non puxeron tanto empeño porque non lle fai tanta falta, pero hai localidades ao mellor que non viven tanto do turismo, que puñamos como con un pouco máis de ganas. E estas cousas son importantes por rural, porque lle dan visibilidade, e despois xa demostran que o rural pode chegar a calquer sitio gracias ás redes que che posicionan nunha igualdad. Quero decir, antes as noticias, claro, viñan en carruajes, non? Chegaban na cidade enterábanse antes, despois xa, un mes despois o mellor, ahora cas redes é todo o momento. Entón, como eso nos ponde igual cas cidades de tú a tú, creo que isto que fixo foi demostrar que o rural pode facer cousas e ter visibilidade acercándose á modernidade. Pois falastes con Puga, co alcalde de Celanova moito, foi convosco a Vigo, foi o primeiro en enterarse, supoño que el un pouco pois alucinando tamén. De alguma maneira falastes con el do que ven neste Nadal, da repercusión que pode ter en Celanova. El xa botou as súas contas, el xa tirou a nivel de previsión, os comerciantes... Me está escribindo ahora. Un saúdo para Puga, que nos escoitará seguro nos próximos días. Digo que, claro, como é tamén desde esa parte política, como é o impacto, é dicir, como asimilou o equipo de goberno con Teresa Barge tamén polo medio, que tuve gusto de falar con ela nun dos episodios? Pois, de entrada, o que che expliquei ao principio, nós sabíamos por donde podería tirar o Concello, porque é o que fan todos, non porque isto fora facer mal. Todas as accións que fan todos os concellos neste concurso son as mismas, e nos entendíamos que íbamos a ir por outro lado. Que pasa? Claro, eles cando viron ou descubren a dimensión das redes e do alcance que ten e como se empeza a sumar xente con unha felicidade increíble e gratis, pois, claro, sorpréndense e empezan a apoiar o movimento. Nise momento, cando xa empezaron os vídeos a ter moitas visualizacións, pois xa como que entenderon o tema e viñeron da man. Cada vez que comentábamos algo, por exemplo, o tema do vídeo do que gravou e editou Adolfo, foi unha chamada, íbamos gravar o de Isabel, que é un bo exemplo o de como se sumou, non? Íbamos gravar o vídeo de Isabel, que Isabel estaba invitada por parte do Concello tal para facer un vídeo así un pouco máis normal. Chamouse, dixo que estaba encantada cos vídeos, super fan, eu flipo, tal, e quere facer o vídeo. Bien, estaba o Adolfo, tiñamos o Adolfo, e de repente, pois Sandra comenta unha idea, a idea principal que era xuntar o de Suchar e o de Gadis para facer un vídeo épico. Sentámonos o equipo, vímoslo claro, e necesitábamos a Adolfo, e eso ten un coste, porque necesitábamos máis cámaras, tal. Chamada ao alcalde: Antonio, podes vir ás 7 donde vamos gravar, que temos que presentarte unha cousa. Chegou inmediatamente, de feito sale de extra porque despois a fixo nos falta. Enseñamos os vídeos, presentamos a idea, dixemos, pero isto ten un coste e hai que facer un tal. Dixo, bueno, podémoslo adaptar para que sexa tamén un
un vídeo promocional de Celanova, e, por suposto, gravamos 2 finales, de feito, temos 2 finales alternativos, un ainda non viu a luz, digamos, a vai ver ao mellor en enero e tal, e despois ele quere aproveitar a grabación porque hai máis horas para facer un pouquiño máis largo, do mellor de 8 minutos, por si vas a un Fitur ou algo por estilo, vale? Pero en ese momento dixo, vale, perfecto, sin problema ningún, o que faga falta, isto está funcionando, isto está lle dando visibilidade, tiraron para diante. Entón, bueno, foron acompañando todo o proceso e, de feito, millorando as súas propias accións e iniciativas que iban tendo iles, pois os stands xa empezaron a coordinarse en máis puntos aquí en Allariz, en Xinzo, no centro comercial, tal. O sea, colleron outra dimensión de actividade porque veían que isto sí que o podemos ganar. Entón, claro, foi todo crecendo, igual cos vídeos. Eu non iba tanto antes e durante, que me quedou claro. Digo un pouquiño na previsión deste Nadal e nos meses que veñen, e, bueno, un pouco na marca Celanova, si eles xa analizaron un pouco a cuestión, si xa falaron con comerciantes, con asociacións, co gaxente activa de Celanova, e si hai un pouco ese palpito, esa previsión de como vai ser o que ven. Eles, sabe, aparte un bo punto de partida foi o puente que acabamos de pasar, a tope. O sea, de feito dixeron lo que se notou que Celanova se escoitara en todos os sitios, porque hoteles non tiñan, o sea, os hoteles estaban cheos, vale que non sea que haya moitos, pero estaban cheos. Os comercios notaron tamén. Os comercios notaron, restaurantes, nos vímolo, pues nos estuvemos por aí para comer ou cenar, vías que estaba todo o mundo, e aparte a alegría que se ve cando ves xente, cando ves que o teu negocio está funcionando. E creemos que en Navidad, que xa de por sí xa ve moita xente de fora, como esa xente que falamos tanto que hai en Madrid, que hai por Galicia adiante, por fora de Galicia, sí, bueno, estas conversacións que temos tido, sin entrarnos a mellor tanto en temas técnicos, sí que consideran que vai haber, bueno, unha gran visita a Celanova durante a Navidade. Sí, bueno, de feito tuveramos unha reunión con iles no que estaban valorando opcións e alternativas gastronómicas por o tema da capacidade da hostelería, sabes? Porque, bueno, en Celanova hai os sitios que hai para comer, e se se presentan miles de personas de toda Galicia para ver Celanova, pois van querer comer e cenar e tal, entón estaban baraxando opcións, e xa non entro en detalle, claro, pero sí que o estaban tendo en conta. Temas de seguridade tamén. Sí, temas de seguridade. Claro. Estaba facendo afluencia de xente, que hai cousas que, bueno, eso, que non entramos, pero que hai que controlar. Sí, pero que estaban mirando a aumentar o tema de protección civil, falar con xente, bueno, o sea, sí que hai unha previsión, hai un conocemento de que vai vir moita xente. A nos hoxe a mañá estuve con ele, dixen, mira, temos un montón de comentarios nos vídeos, no último que puxemos, que era para os veciños, non era para xente de fora. Ola, vou do barco de Valdeorras, este venres po encendido, xa teño hotel, quero conocervos, tal, o Terense, de moitos sitios están dicindo que van vir. Entón, son conscientes, nos estamos intentando tamén, digamos, comunicar aos veciños, aos comerciantes hosteleiros, digamos que, como quen di, que se poñen o seu traxe de gala para recibir a esta xente, porque é moi importante que a xente que veña se sinta querida para que volva. Que o tal, e despois xa pois que deixe evidentemente unhos cartiños eli, porque o rural preciso. Entón chegamos xusto a ese punto, digamos que o pobo, a vila gañadora, levaría a iluminación gratuita por parte de Ferrero Rocher, que che ilumina o pobo. Para os que xa temos uns anos e vimos moitos povos iluminados, bueno, que vos vou contar os que nos estades escoitando desde de Vigo, e vedes o que é a iluminación exageradísima e tremenda de Vigo, pois digamos que, bueno, vai haber un encendido, non? Un encendido propio de Celanova, paralelo un pouco ao que podería ter sido se se chega a gañar. Sí, bueno, un encendido que se fai todos os anos, que de feito comezou unha asociación na que Jorge estuvo no seu momento, e bueno, xa de por sí xa se facía, nos este ano confiábamos en haberlo feito a través de Ferrero, pero vámonos seguir facendo. O que pasa que este ano oficioso e de outra maneira, que comentaba el. Xusto, vamos intentar, pois, por o noso granito de arena, e vamos, non digo levar, como se dice, levar a importancia desto nós, pero
Pois facelo un pouco máis, que a xente vexa que igual que estuvemos involucrados este mes, que veña ese día e que disfrute con todas as visitas que vamos ter e con cousas que vamos a organizar. Sí, no, a ver, o Concello tamén penso que xa contaba connosco porque pensando que íbamos ganar xa estaba preparado que íbamos a estar porque eles tamén nos agradeceron moito, pero xa non só nos, a todo o pueblo, pero bueno, nos éramos un pouco a caras visibles e estuvemos dando espectáculo e ao final o que falabas de Vigo tamén é un espectáculo, a encendido de luces de Abel é un espectáculo que un pouco o show que lle queremos dar este ano. Vai haber sorpresas, bueno, este programa vai salir xa unha vez pasadas, pero entón podo contarlas tranquilamente. Pois estuvemos falando cas personalidades, digamos, que non son de Celanova e que estuveron moi implicados non colgando un vídeo, non, un día así, o día seguinte tamén, ou mensajes ao móvil. O sea, eu esta semana despertarme todos os días cun mensaxe de Rubén Ríos ás 9 da mañá todos os días de Jorge, amigo, teño esta idea, que che parece? Facendo isto é unha locura. Entón, como non nos vas facer partícipes? Pois é unha forma de devolverlle o cariño que nos estuveron dando, sin ser de Celanova, sentíronse de Celanova. Entón, van estar invitados ao momento de pulsar o botón do encendido Nadal moitos no primeiro momento que se lle dixo xa confirmaron, algún cancelou algunha cousa para vir. Vamos ter, por exemplo, para nós é importantísimo Champi Murros, que foi o primeiro que nos deu bola, digamos, cancelou un proxecto, unha cousa que tiña para vir, vai vir e volve. Isabel Blanco, vai estar Rubén Ríos, vai estar Queiruga, vai estar Fátima Pego da TVG, cantante da Panorama, que tamén estuvo posteando o noso todos os días. Algún que non vai poder estar, como a Letia Taberna, vai nos mandar un vídeo, vamos por unha pantalla. Temos ya aparte un regalo, digamos, de parte do equipo do Mundo de Celanova a Vila, que é o tren do Nadal, que este ano non iba a aparecer. Vamos a traer de sorpresa, de feito vamos a aparecer no tren todos, na plaza antes do encendido. Falábamos, estamos xa acabando, que son horas e sabemos que o vosso tempo tamén é limitado. Falábamos antes dos escépticos un pouco de ferreros e marketings e marcas. En canto aos escépticos do Nadal e os que botan pestes de Vigo ou de Perlim, do que vamos falar a continuación, deste tipo de parques temáticos, que lle decides a esa xente que tamén, pois ten medo de que Celanova se convirta nunha especie de parque temático e ao final ese show tape as carencias dunha vila que levanos con problemas. Bueno, nin somos Vigo, somos Celanova, está claro. O sea, o que defendimos en todo momento, rural. Queremos que o que estamos fixémolo en todo momento para axudar a Celanova. Que nadie olvide eso, porque isto non foi por tema personal, porque nós con isto non gañamos nada, así que nos involucramos a tope, pero vivimos de outras cousas e de outros traballos. E creemos que no rural isto pode ser unha oportunidade moi importante, tanto para visitas, para o comercio local, para o povo en xeral. Simplemente non nos podemos comparar con Vigo en moitas cousas, menos nesto. E bueno, se non che gusta o espectáculo de outros lados, que a mí Vigo, por exemplo, outro día fomos e estuvemos moi ben e moi cómodos, pero ven a Celanova que pasará igual de ben. Seguiremos potenciando o rural. Aparte de que non hai o sea, o que non vai ocurrir en Celanova o comentabas tú a exageración das luces, van ser as luces nosas que xa levamos tempo brillando, van ser as luces de sempre. O Concello todos os anos añade unha cousiña pequena e tal, pero é suficiente. O que queremos é que a xente veña a Celanova e conozca a xente de Celanova, que vexa que Celanova brilla por si sola, con luz propia. E de feito eu creo que este ano o único que vai haber a máis é que a xente vai decorar máis os seus balcós, porque de feito pedímolo, porque é bonito, porque eu creo que ese si solamente cada un de nós podría pasar aquí mismo en Allariz, o sea, montades algo chulísimo que ven moita xente a ver, pero se a xente en cada balcón pon un Papá Noel, unha luceciña, un tal, o efecto multiplícase por 1000. Xa non fai falta tantas estructuras gigantes nin nada. Creo que o que vamos conseguir este ano é eso, que a xente está adornando máis as súas casas. Por eso brillamos todos. Ides estar o 31 de decembro cas badaladas por medio, co smoking, elí ás 12 en punto, cas uvas?
Sí. Podemos decir que sí. Este sai o programa sai antes do 31. Ten que sair antes. Pois entón vámolo promocionar. Exacto. O sea, este ano Media Celanova e parte de Galicia estános escribindo, e outro día fixemos un directo que foi unha locura a cantidad de xente que entrou. Antes de por o directo fixemos a pregunta de cal é o próximo obxectivo. O 95% era as campanadas na Praza Maior. Entón, podemos garantizar, porque aparte xa o falamos co Concello, que vamos las facer na Praza Maior. Díxomos o Puga, o alcalde, díxome, podo anunciar xa que vamos ter a 2 estrelas da vila para presentar as campanadas da UV. Dixe, por supuesto, aparte di que vamos replicar as que se fan nas teles, pero desde Telecinco. Xa temos o balcón, que dá a plaza, que xa non lo cederon, vámoslo decorar igual, vamos por o árbol, nos de traxe, vai haber xente que vai ir pasando, van a estar as uvas, vai haber música, vai haber festa, creo que vai haber charangas, están mirando do grupo, vai haber unha carpa por si chove. Queremos intentar proyectar, porque o reloj da praza mira para outro lado, non sei se te das conta, pero vamos a intentar proyectar un reloj e vamos a través de sonidos, porque a campana non nos teñes, replicar os cuartos e vai estar a reventar. Bueno, porque, iniciar a tradición. Porque xa non nos dá tempo a xirar o campanario, porque senón o reloj miraba hacia nós. Moi ben, última liña, algo que queiras destacar, algún agradecemento, algunha cousiña que nos deixáramos no tinteiro, Dani. Nada, eu en verdad a toda Celanova e a toda Galicia, porque o apoio que sentimos foi increíble e sabíamos que Celanova brillaba, sabíamoslo de antes e agora sabemos que brilla con luz propia, así que é un grazas en xeral á comunidade toda e nada, non poderíamos estar máis agradecidos. O último vídeo creo que publicamos antes na noite previa ao resultado foi un cachiño da canción de Soda Stereo, no que Gustavo Cerati, supoño que o biche, para que non o coñeza, de aquí en Galicia conocen un pouco, pero en Argentina e en Latinoamérica inteira penso que é a banda máis importante de rock da historia de Sudamérica, por encima de Maná, isto sí. E terminaba con nosotros no seríamos nadie si no fuese por todos vosotros, los que estuvisteis desde el comienzo. Bueno, ellos como tienen una trayectoria muy grande, decía, algunos siguen hasta hoy. Y termina con gracias totales. Nada, gracias a toda Galicia, pero gracias totales e listo. Con esas grazas o deixamos. Tamén agradecervos a vos a presencia no Galiportus, que viñerades a estudios centrais de aquí de Radio Ariz. É un placer, e ata próximas colaboracións vai ser sempre un luxo estar a canda vos antes deste boom, durante e despois. Graciñas. Gracias a ti, Germán. Moi ben, e ata aquí esta primeira parte. Agora vamos cruzar a Ponte do Miño e arrancamos cara a ese Nadal tan idílico de Perlín. Ben, estamos aquí neste programa especial de Nadal. Temos unha chamada en directo. Estamos con señor don Emidio Sousa, o presidente da Cámara Municipal do Concello de Santa María da Feira. Moi bon día, moito bon día, señor Emidio. Bom dia, olá, bom dia. Como está a cousa por Santa María da Feira? Como está? Bom, hoje o tempo não está muito bom, está de chuva, mas tem estado bom e aqui em Perlim temos tido números muito interessantes e muita gente. Agora... Principalmente na Galiza, que tem sido sempre ao longo dos últimos anos o principal fator de atração. As pessoas da Galiza vêm aqui com muita frequência ao Perlim, que é o nosso festival de Natal, e isto está a acontecer outra vez este ano, até estamos a ter mais uma vez números recorde de visitantes. Agora falamos de tudo iso, señor Emidio. O primeiro é localizar un pouco na nosa mente onde está Santa María de Feira para aqueles despistados, para aqueles galegos que anden un pouco despistados. Onde está Santa María da Feira? Santa María da Feira pertence à área metropolitana do Porto. Nós estamos localizados 30 km a sul do Porto. Portanto, quem vem da autoestrada número 1, que vem de Braga, depois Porto, logo abaixo do Porto, 30 km, são cerca de 15 minutos de carro, fica Santa Maria da Feira. É uma cidade que tem boa acessibilidade porque é atravessada por várias autoestradas, que é a autoestrada número 1, a autoestrada 29, portanto nós temos muito boas acessibilidades rodoviárias. Falamos dunha cidade, Emidio, de uns 100.000 habitantes, máis ou menos?
O nosso município tem 140 mil habitantes, a cidade sede, só a cidade, que é pequena, tem 20 e tal mil, mas o Concelho da Feira, Santa Maria da Feira, o município, tem cerca de 140 mil habitantes. E possivelmente o límite do norte, non? Mais ou menos a partir de Santa Maria da Feira comeza o centro de Portugal. Sim, Santa Maria da Feira até historicamente pertence ao distrito de Aveiro, que é mais centro, mas de facto a região norte vem até Santa Maria da Feira e ainda apanha aqui os municípios vizinhos de Oliveira das Meias e São João da Madeira. Mas diria que é o limite sul do norte de Portugal. E dentro de Santa María da Feira, e daí a nosa chamada, contamos cun sitio moi particular, moi peculiar, como é Perlín, verdade, don Emílio? Sim, Perlín é o nosso parque temático de Natal. Há cerca de 15 anos que nós fazemos aqui este Festival de Natal, muito dirigido ao público infantil e juvenil e às famílias, porque nós temos aqui um monumento histórico, que é o Castelo de Santa Maria da Feira, que tem mais de 12 séculos, é um ícone de Portugal e foi daqui que partiram as tropas quando da Constituição da Nacionalidade. Era aqui a frente de combate quando Portugal se expandiu para sul na luta contra os muçulmanos, e este castelo é uma referência e tem no seu entorno, à sua volta, tem uma floresta muito bonita, um palacete, e é nessa floresta e no castelo que nós fazemos Perlín, que é um parque temático de Natal, muito dirigido, como disse, ao público infantil e ao público juvenil, mas também os adultos gostam. E o Perlín é, de facto, um espetáculo que se iniciou agora no final de novembro e termina a 30 de dezembro, e eu convido todos os que puderem cá vir, visitarem, porque vale mesmo a pena. Que ten de particular, que ten de original o parque, Emílio? O parque é o parque temático de Natal, tem 15 áreas temáticas, 6 espetáculos originais todos os dias e 20 apresentações diárias. Para além de todas estas atividades dentro do parque temático, dentro da Quinta do Castelo, este ano ainda temos um mercado de Natal, aqui na parte da praça, temos uma pista de gelo no Parque da Cidade, tem um circo novo, com performances artísticas diferentes. Além disso, toda a zona está iluminada com as iluminações de Natal, este ano com criatividade, já que o tema é o sonho, e temos uma programação complementar com mais de 40 atividades de música, workshops, exposições, visitas guiadas com história. Nós temos aqui guias que podem fazer uma visita à cidade, onde são explicadas as diferentes ruas, as tradições, as situações, e temos o castelo, onde está uma exposição de crianças que estão a ser tratadas no Instituto Português de Oncologia, e a diversão, muitos espetáculos. É possível fazer arborismo, escalada, descida em cabos. Portanto, é todo temos dentro do espetáculo zonas de comidas, de restauração, de doces, o próprio lago. Portanto, é tudo dirigido ao público juvenil. Muita animação, muitos espetáculos, e este ano com estas novidades de uma ampliação do mercado de Natal e da pista de gelo. Quanto leva a visita, máis ou menos, Emílio? É dicir, podemos pasar o fin de semana en Perlín, só en Perlín, ou ir un día, combinar outro día con o centro histórico? Sim, um dia, o Perlín abre ao meio-dia, às 12 horas, e fecha às 19. E é de quinta a domingo. Simplesmente, eu recomendo que venham mais do que um dia. Um dia é pouco, porque há muitas atividades e quem quiser ver as oportunidades todas, um dia não é suficiente. É preciso, no mínimo, 2 dias. Recomendo que o fim de semana é sempre mais gente, é muito mais procurado, quer o sábado, quer o domingo. Se puderem vir à quinta-feira, que não há tanta gente, que é dia de trabalho, quinta e sexta são os dias onde é possível usufruir melhor dos espetáculos e de todo o espaço. Um dia é bom, mas não é suficiente. Se puderem vir pelo menos 2 dias, eu recomendo. Quanto custa a entrada, Emílio? 7 euros, salvo erro. 7 ou 8 euros, agora já não tenho bem presente. E depois há por exemplo, o circo é pago à parte, porque o circo
nós não pagamos ao circo, eles têm aqui os espetáculos e a receita deles é a bilheteira, e está fora da quinta, mas a entrada é, salvo erro, 7 euros. E cantos visitantes, non sei como levan a cuestión das estatísticas, de cantos visitantes falamos por ano, e como é dentro dos números ese relacionamento cos galegos? A nossa estimativa de visitantes é 100 mil. 100 mil, o que dá uma média de 5 mil dia, nem isso. Há dias o espaço tem uma lotação limitada, só cabem 10 mil pessoas. Mais do que 10 mil pessoas, nós normalmente fechamos as entradas por razões de segurança. Portanto, por isso é que eu recomendo que, se puderem vir antes à quinta ou à sexta-feira, que não há tanta pressão de entrada, é melhor. Portanto, o número são 10 mil pessoas dias no máximo, e nós contamos atingir entre 100 a 110 mil pessoas no final de dezembro. Isto está sempre muito condicionado, porque como é um espetáculo ao ar livre, se chover, se houver chuva, pode condicionar. No caso de hoje não vamos abrir, é quinta-feira, não vamos abrir porque está a chover. Mas amanhã já temos previsões de bom tempo para amanhã, sábado e domingo, e temos quase a certeza que vai estar cá muita gente. Deses 100 e pico mil que falaba, cantos galegos calcula que van até aí? As estimativas que nós temos, até porque as marcações dos bilhetes muitas vezes são online, cerca de 30% dos visitantes são da Galiza, o que dará um número na casa das 30 mil pessoas a visitar Berlim. Que lle parece, Emilio, cando escoita que estamos a falar do castelo iluminado máis incrível do mundo? É verdade, e não é por acaso que a Disney já há uns anos fez aqui um anúncio publicitário no nosso castelo, porque de facto o nosso castelo é muito bonito, e os corucheus, que são aquelas torres que se vê do exterior, são em forma de cone, o que é quase inédito. É um castelo mesmo muito bonito. Ainda por cima está ladeado de uma floresta densa, e ele quase que culmina, ele aparece em cima da floresta. Eu diria que é quase encantador, é um castelo quase de fadas. Quem vier cá vai perceber que eu não estou a exagerar, é mesmo um castelo muito bonito. En canto un pouco ás críticas, as persoas queixanse un pouco de que, claro, efectivamente, como no caso do día de hoxe, os días que chove, pois a cousa complícase e mesmo teñen que pechar. Non sei se hai algunha alternativa prevista para cando haxa casos como días como o de hoxe. Hoje, à quinta-feira não. No fim de semana há sempre espetáculos de cineteatro, etc. E podem-se fazer outras visitas. O que eu recomendo é que procurem saber se nós estamos abertos. Nós próprios, quando sentimos que o tempo não vai estar bom e não permite de todo, alertamos as pessoas. Portanto, nós hoje já anunciamos que não iríamos abrir, mas sexta, sábado e domingo podem vir à vontade, porque nós vamos abrir. E além disso, temos visitas guiadas, temos o comboio que também dá a visita à cidade. É sempre uma alternativa caso as pessoas queiram conhecer melhor a cidade. Está de moda, Emilio, está moito de moda tamén Vigo. Outro día víamos Vigo cheo de visitantes portugueses o día primeiro, o día da restauración, 1 de decembro. Agora na Ponte, con varios feriados do lado galego, pois moita xente achégase a Berlín. Pensa que é un momento especial, a xente está celebrando o Nadal con máis forza que nunca? Sim, e nós, portugueses, também temos um carinho muito especial à Galiza. É histórico, eu próprio já o fiz muitas vezes. Nós, portugueses, também gostamos muito de ir a Vigo e a outras cidades, de fazer as compras de Natal, as prendas. Portanto, o Natal é um momento muito especial das nossas famílias, é a nossa tradição. A nossa tradição religiosa, a nossa tradição cristã, a nossa tradição das famílias, que eu acho que nós devemos manter sempre possível e potenciar. Portanto, da mesma forma que nós gostamos muito de ir à Galiza, e a Vigo e a outras cidades, também gostamos muito de receber os nossos irmãos galegos, e por isso nós aqui em Portugal ficamos sempre à espera. Nós sabemos que vamos ter aqui 30 mil visitantes, mas eu gostava de ter 40 mil. Porque estamos sempre de braços abertos para os receber. E nestes dias dos feriados, como disse há bocadinho, a língua que mais fala aqui na rua é o galego. Nós percebemos que os nossos irmãos da Galiza estão aqui porque ouvimos na rua as conversas, os restaurantes estão cheios, as lojas, portanto, são sempre bem-vindos.
E por último, señor Sousa, que lle dicimos a aqueles que non lles gusta o Natal, aqueles que consideran que hai un gasto excesivo en luces, para aqueles que non están tan agradados con esta cuestión? Como convencer a esa xente? Dizer-lhes que a vida é uma passagem curta por este mundo e que o Natal é vida, faz parte da nossa vida e da nossa história. É o momento da família, é o momento dos amigos, é o momento da alegria. E sendo a vida difícil, em muitos casos, eu acho que nós também temos que nos presentear a nós próprios com estes momentos especiais de carinho, o calor que o Natal traz a todos nós. Vejam o Natal como uma celebração da vida, como uma celebração da amizade, como uma celebração da família. Se nós olharmos para o Natal na perspectiva da nossa sociedade, naquilo que conseguimos construir ao longo de séculos, vamos ver o Natal de outra forma. Não podemos ser fundamentalistas e pensar que podemos impor a todos os outros as nossas ideias. E o Natal é tão quente, tão próximo, é tão amigo, é tão família, que o melhor que temos a fazer no Natal é vivê-lo com toda a intensidade. Porque a vida é curta e o Natal faz parte destes momentos únicos que nós temos que potenciar a nossa vida. Que proxectos ten na cabeza, señor Sousa, para os próximos anos en Perlín? Que novidades nos pode adiantar? Todos os anos nós tentamos potenciar novos desenvolvimentos. Há sempre espetáculos novos. Este ano temos 6 criações novas e, como sabem, aumentamos para a pista de gelo. O próprio circo foi uma novidade há 2 anos, agora já é um facto. O mercado de Natal cá em baixo tem vindo a crescer, porque para além da visita ao Parque Temático de Perlim, é possível vir comer uma iguaria de Natal, um doce, um vinho quente com canela. Portanto, nós temos vindo também a potenciar a cidade cada vez mais está dentro de Perlim. É dentro deste espírito de ampliação das atividades que nós queremos prosseguir nos próximos anos. Moi ben, pois moitísimo obrigado, señor Emilio Sousa, presidente da Cámara Municipal de Santa María da Feira, polo seu tempo, os mellores desexos para este Natal, para os anos que veñen, e moitísimo obrigado máis unha vez por atender os microfones de Galiportus, este programa que une Galicia e Portugal voz a voz. Muito obrigado e votos de santo e feliz Natal para todos os nossos vizinhos da Galicia. Grande abraço, tchau, tchau. Obrigado, tchau. Tchau. Ben, aquí continuamos neste especial de Nadal do Galiportus, despois de achegar esa visión máis curiosa que a cuestión de Celanova das luces de Ferrero Rocher, e tamén cruzar o Miño e falarmos con Perlín, con ese parque temático do Nadal á portuguesa. Voltamos a Galiza, voltamos a Allariz e vamos falar un pouquiño do Nadal un pouco máis alternativo. Non todo vai ser lucería, que tamén falamos, estamos xa por aquí por Radio Allariz 107.2 con Bernardo Varela, concelleiro de Medio Ambiente aquí no Concello de Allariz. Moi boas, Bernardo. Moi boas, grazas por deixarme estar con vos hoxe. Bueno, un placer. Nada, gustábanos un pouco a raíz do que se fala de Allariz, gustábanos falar contigo para dar múltiples visións a este programa de Nadal. Por exemplo, leoche por aquí o que se comentaba na revista Viaxes de National Geographic hai apenas uns días. Dicía que lonxe da ostentación de Vigo, en Galicia existe un pobo, unha vila onde o Nadal se vive e se disfruta desde a responsabilidade e desde a sostibilidade, non por iso renunciando ás decoracións. En 2017 Allariz empezou cunha pioneira iniciativa que hoxe se enmarca baixo o eslogan do Nadal Sostible, co que se decoran as súas rúas con materiais reciclados e o menor orzamento posible. Contanos, isto é así, Bernardo? Pois sí, isto é un proxecto que iniciou Cristina Cid, sendo daquelas concelleira de promoción económica no ano 2017. Xa temos así unha certa tradición, non? Non sei quen foi antes, o de Vigo o noso, pero ende logo non ten absolutamente nada que ver, e esa foi a idea do principio. Para empezar, o Nadal da Allariz
sempre houve Nadal, o sea, non é porque ahora parece que se inventaron os Nadales, parece que se inventou todo. O Nadal xa estaba de antes, é verdad que eu recordo andar buscando sempre unha árbore para a Praza Maior, eso era, bueno, xa levo 20 anos de concelleiro e ao final xa vimos moitas cousas. Entón, bueno, incluso un ano baralláramos, Cristina, máis eu, o tema de facer unha árbore que non fora unha árbore cortada para a Praza Maior, non? Sino buscar algún elemento que pudera ser, pois eso, procedente de reciclaxe para facer esa árbore con unha estructura que nos servira ano tras ano, e bueno, buscando un poquinho esa pata da sostenibilidade que dende logo que en Allariz pois sí que nos temos sinalado por eso, non? E sempre pensando sobre todo na xente de Allariz, especialmente logo nos cativos e cativas de Allariz, bueno, pois que tuveran eso unhas datas sinaladas e que se vira reflexado eso nas rúas, porque é verdad que a sorte que temos en Allariz é que podemos vivir o Nadal e todas as épocas do ano podemos vivir nas nosas rúas sin coches, bueno, é algo que dende logo como pai pois síntome nese sentido un privilexiado porque podo deixar os nenos na Praza Maior, ali quedan xogan cos seus colegas e cando tal xa volven, e senón hai alguén que te chame por teléfono porque o neno non te dá topado. Eso creo que é algo que é fundamental. Entón, esa era a idea, non? A idea era sempre pois que este Nadal facelo para os alaricanos, as alaricanas, e especialmente para os alaricanos e alaricanas máis pequenas, non? Sempre se fixo, xa levamos muitísimos anos con Nadal Park, a cabalgata de Reis. Bueno, e naceu así, naceu un pouco pois desa idea de non vamos a facer o do árbol que fai todo o mundo, ademais, bueno, pois andar cortando un árbol para isto. Tamén digo, normalmente buscábamos un árbol que xa estaba sentenciado, non? Que había que cortar por algunha circunstancia, e, bueno, pues aproveitámoslo para isto, deixámoslo ata o Nadal e aí aproveitámoslo. Bueno, un pouco aí, pois a idea de Cristina foi tomando forma, non? E dando lugar a estes elementos que ademais en boa parte se nutren do propio Festival de Xardís, é dicir, moitos dos elementos que vemos despois instalados nas distintas actuacións son elementos que se empregaron inicialmente no Festival de Xardís e que despois se van trasladando. A verdade é que a aceptación que tuvo naquel 2017 pois foi moi boa, e a partir de aí pois, bueno, pois sobre todo eso, a área de promoción económica, neste caso que a alcaldía, o tino aparellador para materializar esas ideas que se teñen, e despois todo o equipo de traballo, non? De medio ambiente, obras, o eléctrico municipal, as traballadoras da área de promoción económica, porque este Nadal a nivel económico efectivamente un Nadal moi sostible, seguramente pois seremos dos concellos que menos gastamos na provincia en cartos, contantes e sonantes. De canto falamos? Pois este ano estábamos en torno aos 9.000 euros, pode ser un poquinho máis con retoques finais, pero en torno a 9.000 euros falamos, claro, nada que ver co que se fala por aí, que iso xa digo, en concellos da nosa contorna, que ao final acaban metendo en luces, as nosas luces, as tiras de luz que hai nas rúas do casco histórico son tiras que se reutilizan todos os anos, compraronse un ano e pode fallar unha tira, entonces múdase por outra, porque vale a mesma todos os anos para o mesmo elemento, non? E bueno, moitos dos elementos xa se ve que se moven dun sitio para outro, vais incorporando algo novo. Este ano, bueno, pues non cargamos tanto nos animais eses que fai un dos canteiros, cargasen outras cousas, pero despois o que sí que é certo é que leva moito traballo, porque o traballo comeza moito antes do que se pode ver, non? Porque todos os elementos hai que facelos, fanse a man, fanse, como nos decimos en talleres secretos, non? Con persoal, eso, colaborando, amigos, xente da familia, os propios membros, os concelleiros e concelleiras, bueno, é un traballo moi de conxunto, e despois ese apretón final que tamén hai que agradecer o esforzo dos traballadores e traballadoras do Concello, porque se implican e, bueno, pues moitas veces a xente dice, pero estades ainda esta hora, e efectivamente están traballando pois ás 7, ás 8 da tarde, xa sendo noite, porque hai que acabar de montar o Nadal de Allariz, non? Pero bueno, ese espírito que o que fai que Allariz pois poda tirar cara adiante. E despois tamén eu creo que hai que agradecerlle a cidadanía a parte do espírito de colaboración e, bueno, saber aguantar, porque ás veces, pois sí, eu decía yo a unha señora que se me queixaba con toda a razón do mundo porque a última semana non recollíamos a folla a velocidade que debíamos, pero que non
estábamos en misa e non dábamos, estaba picando, non? Entonces hai cousas que sí que poden ver un pouco, bueno, pues vense un pouco máis, deixanse un pouquiño máis, ainda que despois recuperamos. E despois, por outro lado, eso sí que eu te escoito a moitísima xente que nos visita, non? Que aparte de que lle guste moito, dicen, como fan para que isto se manteña. E eu creo que eso é mérito da xente de Allariz, non? Do respeto que hai polo que é de todos, que é fundamental, posto que evidentemente se tuviéramos que ter un guarda de seguridade mirando para cada actuación sería absolutamente inviable, non? E ao contrario, que fai a xente cuidar, incluso chamarlle a atención o que non cumple nas normas e se mete dentro, os rapaces, as rapazas están pendentes, enseguida te chaman, oye, hai unha caseta que caeu ali, ou hai un elemento que pasalle isto, o muñeco ese torceu. Bueno, a verdade é que nese sentido creo que unha das grandes ventaxas que tivo o Nadal, este perfil de Nadal que se iniciou no ano 2017, foi que os veciños e veciñas de Galiza o fixeron seu. E eu creo que os mellores guías que hai para o Nadal son os propios veciños e veciñas, que chega un de fora e enseguida está alguén de aquí para dicirlle, no, pero tes que ir a tal sitio, e a tal sitio, e a tal sitio, e aquí vas ter tal, e... Para quen non é de Allariz e nos está a escoitar e seguramente ten previsto visitar Allariz, Bernardo refírese a esa especie de circuito alaricano, non? De 11 paradas, mercado de Nadal, minimundo, agasallo de Nadal, parque de atraccións, estacións de esquí, a Fraga Nevada, o Xardín das Lambetadas, postal de Nadal, pista de xeo, Nadal na casa e a Casa dos Gnomos, é dicir, como unha especie de itinerario para ir, bueno, pues un poquinho vendo, comentabas dos bonecos, un que cae, outro que tal, é dicir, está todo ao aire libre, e bueno, ás veces hai algún desperfecto, algunha cousiña. Sí, pero provocado casi todo por as inclementas meteorolóxicas. Lógicamente isto facémolo, como decíamos, pois a mao, con moito cariño e poucos medios, e bueno, pois sempre pode haber algo que se che escangalle un pouquiño, pero xa digo que está aí a xente o quite enseguida, non? Eu engadiría outra visita tamén, Dinos. porque ainda pasei onte por ali, o Mato. O pobo do Mato está aquí a nada, a 3 minutos en coche de Allariz. A verdade que os veciños e veciñas do Mato teñense lanzado aí tamén a un Nadal moi elaborado. A verdade é que hoxe por hoxe en moitos dos nosos núcleos pois a xente xa fai a súa propia ambientación, especialmente con luces, pero bueno, o Mato sí que ten moitas pequenas ambientacións tamén feitas así con figuras feitas por eles, que tamén ten moito mérito. Entón, bueno, pois eu engadiría aí un punto tamén, de paso que te marchas, coller o Matos, que está xusto pegado a autovía, e tamén merece a pena dar unha volta polo medio do pobo. E a granxa do Apalpador, que é isto do Apalpador, para que nos estea escoitando tamén de fora de Galicia? Bueno, aí teño... E para moita xente do país, porque o Apalpador é unha figura, eu son de Lugo, ainda que aquí en Allariz a xente casi non o detecta. O Bernardo de Allariz, xa. Sí, pero eu son de Lugo, levo 23 anos agora vivindo en Allariz. Pois o Apalpador é unha figura máis de alá, máis de Lugo, sobre todo da montaña de Lugo. Pois era un pouco esa figura que traía efectivamente os agasallos aos nenos pro Nadal, sobre todo na zona do Caurel, na montaña de Lugo, non? Esa era a figura propia. Este ano hai un Apalpador, por suposto, en Allariz, está ali pola zona da cima do Portelo, e bueno, unha figura, era a figura que había aquí en Galiza referida a ese a figura típica de Nadal galega, por así decirlo. A referencia era o Apalpador máis aladas, típicas figuras, xa que, bueno, algunhas eran máis propias da cultura europea, non? Como son os Reis Magos, e despois outras que se foron importando, Santa Claus, etcétera, etcétera. Pero o Apalpador era a nosa e entendemos que efectivamente que hai que conservala. Esta semana estivo no cole visitando os rapaces e rapazas. Bueno, comentabas evidentemente que o principal obxectivo do Nadal é pois ese Nadal para os alaricanos e alaricanas, tamén para os visitantes. Todos vemos por Allariz esas ondanadas de visitantes, con todo o cariño decimos, tanto no verán como nas pontes, como Semana Santa, tamén no Nadal.
non me resisto. Hai medo a ese Allariz convertido en parque temático tamén no Nadal? No, eu creo que aí Allariz xoga con ventaxa fronte a outros espazos. No, por un lado, ben certo que nós en publicidade que non gastamos un peso, o sea, e o espectáculo este que se dá en Vigo, non? Que a marca está consolidada. Sí, pero temos unha marca consolidada por sorte, porque eso sí que é unha preocupación lógica que temos que ter como concello, non? E que dentro da área de promoción económica se ten moitísimo interés nelo e a desestacionalización, é dicir, nós non somos Sanxenxo tampouco. Hai moita xente no verán, pero en setembro, en outubro, as xornadas de carne de boi, a feira do outono, todo ano, o Samaín, e despois efectivamente, bueno, pues, eu creo que eso nos fai atractivos, non? Hai moita xente por sorte por un lado e por un problema por outro, hai moita xente que quere vir a vivir a Allariz, non? E iso é, bueno, pues, é certo que temos aí unha gran capacidade de atracción, porque ademais a xente relaciona Allariz con calidade de vida, e creo que os nosos veciños tamén o relacionan así, non? Con calidade de vida. Pois, home, pois como todo temos as nosas deficiencias e temos que tratar de mellorar, porque non toda a obra humana ten moito que mellorar, e a nosa, por suposto, ademais, eu creo que nós mesmos, os que estamos aí neste momento a fronte do Concello, puntualmente, pois somos críticos e vemos cousas que nos gustaría mellorar, ás veces non chegas a todo, non? Pero nesto outro tamén é certo, o sea, dentro do 2017 se ten consolidado como un factor socioeconómico moi importante, e temos que ter en conta, porque ás veces tamén cando se dice, bueno, que hai moita xente, é difícil poñer portas ao campo, por un lado, pero por outro lado é verdad que tamén o nivel de servizos que ten Allariz, refírome xa a servizos privados, non? De hostelería, de tendas, de locais comerciais, evidentemente é insostible cos que somos 6.500 habitantes en 92 núcleos. Entón, todo o que aquí hai, esa capacidade de movimento económico, eses postos de traballo que se xeneran, por suposto, non? Esa actividade económica que ven tamén destas accións e de toda a xente que nos visita, pois non hai ni moito menos que despreciala, sino o contrario, hai que mantela, porque eso tamén nos dá os que vivimos aquí no diario a capacidade, pois, de ter moitas tendas. Eu, a verdade é que agora baixo algo máis a Ourense por o tema de Diputación, pero que en tempos que non tiña que baixar por eso, confeso que iba algunha vez ao cine a Ourense, pero algunha vez ao cine e non baixaba máis a Ourense, porque tiña aquí todo o que podía pedir, e senón, bueno, pues, ao mellor iba a outro espazo, pero a verdade é que non tiña esa necesidade de cubrir servizos coa capitalidade, non? Mais ben, moita xente o que fai ao contrario, ven a Allariz porque cubre esas necesidades que ten de espazos medioambientalmente, pois, moi destacables, non? Unha cea rica que non hai en ningún lado, un Arnado, pois, pouquísimos sitios hai comparables, tal, o Ecospacio do Rexo, todo o que Santa Mariña da Boa Santa, San Salvador dos Penedos, as Rutas BTT, o casco histórico da Allariz, eso xa por descontado. Entonces, o Festival Internacional de Xardís, claro, que cando vas sumando cousas, ao final, a Allariz é un conxunto de pequenas cousas que se van sumando. É moi difícil ter como temos nós un mercado da reserva da biosfera todos os sábados interrumpidamente no ano 2014. E iso tamén se alimenta desa xente que vende fora, e non hai que despistarse, non? Entón, referíame, Bernardo, un pouco máis na óptica do Nadal, si vedes tamén algunha destas paradas que está saturando un pouco máis algunha parte da vila. No, algunha parte non. O tema é que en días puntuais, como foi o mércores o mércores da Ponte ou o sábado da Ponte, sinadamente, pois veu moitísima xente. Eu casi o comparo coas tanxugueiras do ano pasado, non? Pero máis, eu vía vehículos, eu vivo pola zona do Fuxón e chegaban vehículos que incluso certamente nin na festa do boi chegan tan lonxe, non? Porque subían pola Silvela para arriba, bueno, unha cousa. Claro, a ver, non confundamos o tiro, eso ao final son 2 días ao ano. Sí, sí. E despois, por outra banda, tamén, xa digo, eu estou encantado de que a xente veña e disfrute de Allariz, canto menos nos trastorne na nosa vida diaria. Insisto, é algo moi puntual e tampouco facemos máis para eso, pero despois tamén é que non hai capacidade para poñer fialatos nas entradas, que nos dera poder poñer fialatos nas entradas como se facía en tempos. Moita xente non saberá o que era un fialato, era onde se pagaba por entrar ás vilas, non? Para poder facer calquera actividade. Imposto, sí. Pois eso estaría moi ben, porque se pudéramos poñer un fialato na entrada cos que veñen esta temporada e cobrarlles un euriño, a verdade é que íbamos ir bastante ben, non?
Que opina a xente, Bernardo? Os da casa e os de fora? Que vos chega a vos ao Concello? En xeral, eu creo que a sensación é moi positiva porque os de Allariz na maior parte dos casos padecemos ese chauvinismo alaricano ben entendido de que se non somos os millores o pouco nos falta para que vamos a engañarnos, non? Allariz afrancesado, chauvinista. No, está ben. Eu creo que ter orgullo do teu é moi positivo e poder falar ben do que tes é extraordinario e de feito vémolo, non? Eu creo que calquer persoa, independentemente da súa ideoloxía, cando vai por aí adiante, di que é de Allariz, o sea, e teno ben claro, e ademais é que é certo que eu como concelleiro de Medio Ambiente de Allariz, sabes ti, non? Un concello de 6.000 habitantes, ali no medio de Ourense, provincia de capa caída e tal, hostia, Allariz, cuidado, eso xa é un punto ao teu favor. E, pois, por outra banda, pois, é que eu a boa parte dos meus amigos non me fai falta ir a visitalos, veñen eles a visitarme a min, o sea, nese sentido as familias de Allariz tamén teñen a ventaxa de que a xente lles quere vir, non fai falta ir por aí a ningún lado porque a túa familia ou as túas amizades o que están desexando é a ver se podemos ir a Allariz un día para ver o parubeo que tedes aí montado este ano, non? E podemos disfrutar deso, dun paseo polo casco e tomarlle algo na hostelería e facer as compras do Nadal en Allariz. Entón, bueno, pues eso, sin quitarlle importancia que un día pues teñes que dar 5 minutos máis de volta para aparcar, porque o problema é que tamén temos un concepto por outro lado de vila, non? Entón, efectivamente, o que en Madrid sería deixas a coche o vehículo na avenida Rosalía de Castro, que xa vestiu que queda hasta o centro do casco histórico, non? Poden ser 4 minutos andando. Aquí nos parece moito porque estamos acostumbrados a aparcar na barreira e baixar, claro, eso a un madrileño dices yo e casi se veie de ti porque dice 4 minutos andando, eso, vamos, para eles é absolutamente nada, pero bueno, nós como estamos acostumbrados, sí, a esa vida tranquila que antes destacaba, non? A poder coller e decirlle aos nenos, ala, aí quedades e xugade e despois cando vos cansedes xa aparecedes. Pois, bueno, pois, lóxicamente, cando estás afeito a unha cousa, pois, tal. Pero vamos, insisto en que, en xeral, eu creo que a xente incluso, pois eso, cando estamos traballando, cando está o persoal poñendo as distintas actuacións, a xente está pendente aí como vai ser, e entón este ano que se vai poñer aquí e como vai tal. E eu creo que é un espírito que incluso se ten trasladado. Este ano xa hai, bueno, este ano e os anos anteriores xa hai moita xente que xa fai os seus os pequenos pinitos, non? Nas súas fachadas, nas súas casas, nos seus negocios. Aí sinalar tamén, pois, por suposto, a Potota Oro, que fai ese maravilloso Belén na rúa Fonteiriña. Ademais, agora, antes era dun escaparate, agora xa ten 2 das que eran as tendas de roupa da súa familia, non? Iso vai dándolle máis empaque, porque a xente vai pasando polas rúas e non ve solamente as actuacións do Concello, sino que tamén se para a ver pois eso, o Belén da Potota ou o Belén que puxo a igrexa no San Bieito. Si, isto é enriquecedor, vamos. Que lle dicimos, Bernardo, a xente que non lle gusta o Nadal, eses escépticos, eses recelosos, hai espazo para eles tamén por aquí? Eu penso que sí, por suposto. A ver, o Nadal é unha época pois de cambio, de muda, é unha época que ven de fai moitos anos, bueno, pois un pouco a cultura cristiá asociou no pois ao nacemento de Cristo, non? Pero entendo que eso xa viña de atrás tamén, esa remuda, ese poñerlle un chip novo o ano que ven, de esperanza, de vamos mellorar, bueno, facémolo todos, non? Polo menos no tema de que vamos a facer un plan de adelgazamento en cando chegue xaneiro, que despois de meterlle todo o que lle metemos en Nadal. Entonces, de celebración familiar, eu creo que eso é o Nadal, non? Estar en familia, estar cos amigos, aproveitar esas ceas para ver a compañeiros que fai moito tempo que non viches, a familia que ás veces desgraciadamente non se pode reunir habitualmente, pois reunirse. Ese para min é o espírito do Nadal e a ilusión dos nenos e nenas, non? De esa noite de Reis, esa noite de Santa Claus, de, bueno, a ver que nos toca, a ver se xa non portámonos ben. Nesta época os nenos portanse especialmente ben. Entón, eso é un espírito, e creo que é un espírito que é bo, que é saudable, que nos fai máis humanos e que é algo que
compartir estas datas pois cos que máis queres e tamén cos que non están tan achegados a ti, pois é algo moi moi positivo. Entón aquela xente que non quere Nadal, bueno, pois respetala, por suposto, pero o Nadal é moito máis que o feito moito máis que luces. Sí, efectivamente, moitísimo máis que luces, non? Eso é, bueno, pues unha forma de facer ver que estás en Nadal cara fora, pero todo o demais é o realmente importante. Outro día estaba aquí a Galega, non? E entón estaban os pais e falaban eran de Vigo, ademais, neste caso. Entón decían que eran de Vigo e que aquelo tal, pero que isto que era outra cousa e que moi ben, que o recomendaban vir. E despois preguntaba a Xonete, por que decían eles, bueno, que a ilusión que lle fai aos meus fillos é o que fai que veña eu e que me desplace hasta aquí, porque é eso, é a ilusión que lle fai neste caso, sobre todo os máis cativos da casa, disfrutar bueno, eles ven materializado aquí o seu Nadal idealizado, por así decirlo, non? Bueno, pois eso é extraordinario e agora, bueno, pois nada, na semana que ven empeza o Nadal Park e aí van todos os rapaces e rapazas, os máis pequenos das casas e métense aí unhas xornadas maratonianas e iso é extraordinario. Eu nese sentido creo que, bueno, eso, que o Nadal é algo que vai moito máis alá, pois, desas luces ou incluso deses agasallos e a convivencia, e que son as datas que en xeral todo o mundo entende que son positivas. Despois, bueno, pois as circunstancias de cada un poden facer que recordes malos momentos ou que te acordes da xente que xa desgraciadamente non está, pero bueno, tamén temos que celebrar o tempo que estuvemos con eles. Desde logo. Hai que ser críticos, Bernardo, co modelo Vigo, co modelo de outras cidades, eses dispendios, eses gastos, é dicir, a Allariz vai por outro lado ou simplemente cada un fai o que pode e considera? A nos, por un lado, gustanos o noso e por outro lado, o deles é que non poderíamos facer. Fíxate que o temos ben sinxelo, non? E depois o seu modelo é un modelo que a eles, se a xente dali, que agora empeza, bueno, tamén a agotar, non? Do que teño escoitado xa, bueno, xa os habitantes de Vigo, por lo menos unha parte, xa non están tan a peor, pero é o que teñen que modelar eles cos seus responsables políticos, non? Os que teñen a responsabilidade de administrar e xestionar a cidade, neste caso de Vigo ou doutras, non? Bueno, o que máis gasta a nivel Estado é Madrid, despois sí que porcentualmente por habitante é Vigo, pero hai outros modelos. Bilbao, que o que li outro día, non gasta 0 euros por habitante en luces, e non que o cos de Bilbao, que ademais xa sabemos que nacen onde se dá a gana, teñan ningún problema de disfrutar o Nadal, non? Pois son modelos de xestión, cada un ten o seu, a eles, pois, tamén é certo que, por lo menos por os datos que sacaban no momento, eu creo que 20 millóns de persoas nunca chegaron a ir a Vigo, porque senón sí que teñan que marchar os de Vigo para fora, non? Pero bueno, ese modelo, pois, efectivamente, no seu momento lles deu tamén esa proxección e esa resposta económica, a nós dándolo a nosa, pois eso, sendo moito máis humildes, máis sostibles e nós entendemos que esta é a nosa aposta e que funciona. Eu creo que, ademais, o entende todo o mundo. Podo vos asegurar que a cantidade de concellos, non só galegos, sino do resto do Estado, que nos chama para ver a quen lle encargamos o Nadal, é alucinante, non? Entón, a nos, claro, causanos un pouco, sí, esa risa, non? Porque a quen lle encargamos. Sí, isto saben mal, sería prácticamente imposible, non? Pero que en día eso, o Festival de Xardís ou tantas outras actuacións que se fan neste concello que serían absolutamente inviables se non fora, bueno, pues un pouco con execución propia e con moito cariño e moito esforzo por parte, insisto, de traballadores e traballadoras. Cal é a mensaxe que lle lanza Bernardo Allariz a Galiza, ao mundo neste Nadal? Pois a mensaxe que, bueno, eu quero, aí xa nos poñemos profundos, non sei, pero sí, a ver, hai cousas que este mundo debe mudar, o sea, este mundo, estamos falando do Nadal, estamos falando unhas épocas de ledicia,
eu non podo esquecerme, por exemplo, o que está pasando en Palestina. Me parece unha cousa absolutamente indecente, que en pleno século XXI se pode transmitir con tanta alegría o que está a acontecer ali e que o mundo este tan tranquilo e unha posición casi de deixalo pasar. E ademais, cando dis algo que non lle soa ben, neste caso o señor Netanyahu, te la piden porque eres un anti-israelí genocida. Miren, o sea, a ver, eu creo que como sociedade temos moito por facer, non? No máis próximo, é verdade que temos moito que traballar no máis próximo, temos que mellorar no tema das desigualdades, no tema, por suposto, do medio ambiente, temos moitísimo por facer, nós humildemente en Allariz facemos o que podemos neso, non? O sea, temas hai pequenos pasos, por exemplo, o das cabras do Paco no parque empresarial, eso era unha espiña clavada que tiñan de facía moito tempo para tratar de manter aquilo limpo dunha forma sostible coas cabras e, bueno, pois son pequenos pasos que se dan, igual que no seu momento fixemos o tema de compostaxe, o tema de que para os nosos veciños e veciñas pode haber unha piscina climatizada en Allariz. Bueno, esas son cousas que van sumando, non? E que eu creo que son destacables, porque se o facemos nós podese facer en outro sitio, non somos nin máis listos, nin máis altos, nin máis guapos, podese facer. Os nosos veciños e veciñas, pois en moitos casos somos xente que veu para aquí, como comentaba antes, non? Hai moitísima xente que veu a vivir a Allariz apostando por esta forma. Eu creo que Galiza pois ten os suficientes recursos como para ter unha calidade de vida superior a que temos hoxe, sin descalificar para nada que eu creo que vivimos nun dos países máis ricos e máis singularmente que máis se pode disfrutar de todo o planeta, pero non quero esquecer a aqueles outros que non teñen esa sorte, nin porque vivamos relativamente ben, entender que non temos moito por facer e que mellorar no noso propio entorno e trasladar eso cara fora. Xa digo, e agora a verdad que este Nadal se me pon, porque además falando de Nadal, non? Belén, a min particularmente póñenseme os pelos de punta, que se di así, pensando en o que está a acontecer hoxe en Belén, en Palestina, na terra que teóricamente viu nacer o Nadal, non? Os Reis Magos hoxe a verdade que o terían fastidiado para chegarse o neno Xesús, e o neno Xesús onde nacería hoxe, porque ali nin os pesebes quedan, non? Si, levantará a cabeza. Si, entón, eu creo que, bueno, pois non está de máis disfrutar pero ao mesmo tempo ter unha reflexión e na medida en que cada un de nós poda, pois tratar de trasladar que isto ten que mudar e que temos moito que mellorar como humanidade en xeral. Pero bueno, xa digo, tampouco sin agobiarnos, facendo o que poidamos. Pouco a pouco. A última, Bernardo, vai pola cuestión portuguesa. Sabes que este é un programa galaico-portugués que intenta chegar voces dun e do outro lado. Estamos convencidos de que, bueno, que hai cousas que se nos escapan, bueno, e que non se nos escapan, pero vamos, que o Miño nunca foi unha fronteira. Que vos din no Nadal e fora do Nadal? Que vos di o público portugués cando se chega a Allariz? Que como ves esa relación, esa ponte tamén desde o punto de vista de Allariz? Nós traballamos moito con Portugal, non? Ahora mesmo estamos con proxectos na Reserva da Biosfera con Portugal, con proxectos desde o Concello con Portugal. De feito, o xefe da Cámara de Alcanena, o xefe de gabinete do presidente da Cámara de Alcanena, creo que esta semana está aquí, chamounos para ver onde podía aloxarse, porque non daba atopado, home, onde estar aquí estes días e apetecía, non? Bueno, pois xa digo, o intercambio é moi fluido, creo que tamén temos moito que aprender de Portugal. A verdade é que os últimos eu xa non diría os últimos anos, diría as últimas décadas, a evolución do Portugal ten sido algo a estudar, a nivel de como teñen xestionado os fondos europeos, como teñen desenvolvido as súas capacidades. Seguramente Portugal partía de unhos banzos máis atrás que a nós, e hoxe teño moitas dúbidas de se está a nosa altura ou está incluso por riba en moitas das cousas que desenvolven alá. Entón, home, pois están aí pegados, efectivamente, non? E eu creo que temos moito que aprender.
aprender e que partillar con eles. Nos, a nivel concello, pois xa digo que tratamos de facelo porque nos interesa o que eles fan ali e nos interesa ir da súa mão para moitas cousas. Teñen unha capacidade incluso a nivel Unión Europea que hai que sinalar, non? Capacidade de interacción, de xestión. Eu nese sentido admiros moito. Hai chamadas, hai intereses tamén no tema de Nadal? Hai algunha idea compartida? Bueno, aí xa digo que les veñen porque temos a constancia de que les veñen, pero ahora mismo estamos traballando noutros proxectos. Estamos traballando en temas de muller, en temas de coiros, bueno, hai bastantes líneas de colaboración abertas. E despois, pois sí, evidentemente, cando hai un festivo en Portugal, aquí notase, eso é algo algo absolutamente claro. O día que tes festivo en Portugal, empezan a chegar coches con matrícula portuguesa a Allariz como se non houbera mañá. Iso é positivo. Tamén nos vamos alá, vamos á feira de Chaves, e vamos ali pasar un día, comer o bacallao, e iso é positivo, esa interrelación que houve de sempre. Pues a miña muller é de Casas dos Montes, dun pobo de Oimbra, que camiñando estás a 5 minutos de Portugal, estás a menos de 2 kilómetros. Como non vamos a ter relación con Portugal? É lóxico, é saudable, razonable. Eu creo que incluso nese sentido os portugueses ganan, nos miran moito máis de Portugal cara a Galiza que do Estado español. O sea, aí hai un dato que é fundamental, e que o AVE os portugueses queren de Lisboa a Vigo, non o queren de Lisboa a Madrid. Porque eles teñen moi claro con quen teñen esa relación especial e que é o que lles vai mellor, non centralizar cara a Madrid, senón interrelacionarse cos primos irmãos galegos. Entón, eu creo que é algo que, bueno, que temos moitísimo por facer nesa relación con Portugal, e moitísimo que aprender deles, porque a evolución deles, insisto, e o aproveitamento de fondos europeos pola súa banda ten sido moi superior ao que podemos ter tido aquí nestas últimas décadas. Xa se me pasaba, comentabas antes, bueno, a cuestión das visitas. Tendes cifras de número de visitantes e repercusión económica? Eso é casi imposible, imposible porque nos, cando remates, que evidentemente a oficina de turismo, aí Xosé Manuel fai un gran traballo, colle datos de toda a xente que nos visita, pero bueno, a estimación é que nin o 20% das persoas que visitan Allariz pasan realmente pola oficina de turismo, porque a xente xa ven, bueno, esta temporada incluso moitísimas excursións organizadas en autobús, non? Outro día 80 coches eran deportivos japoneses que quixeron vir hasta aquí tamén, e bueno, entonces xa digo, hai moita xente que ven e que non pasa por a oficina de turismo, xente que é recurrente, que ven unha vez, outra vez, xa non dun ano para outro, xa deixan incluso, xo comentábamos fai pouco, o responsable dun espacio hoteleiro de Allariz, non? Que a época donde teñen a ocupación pechada dende moito tempo antes é no Nadal, curiosamente, porque a xente xa deixa pechado dun ano para outro. Nadal e festa do boi, que aí tal, porque no verán, sí, enchen, pero é máis con xente de última hora, pero en Nadal e no verán ese peche de aloxamento xa é moi anterior. Entón, bueno, e o tema a nivel económico, claro, eu que teño son datos de residuos, non? Do que se recolle de vidro, do que se recolle de papel cartón, e se extrapolamos eso, pues evidentemente as cifras son moi positivas, entendo eu, para os negocios de hostelería. A miña mãe foi tendeira e a verdade é que a tendencia da xente dos negocios sempre é un pouquiño máis, non é? Ainda podía ser mellor. Eu estes días incluso o que recibo casi son máis ben queixas e non podían vir algo menos, porque xa se sinten incluso un pouquiño desbordados. Pero bueno, xan eses todos os problemas, sinceramente. E a última, sí que sí, non sei se nos deixamos algo no tinteiro, se queres destacar algunha cousiña, algún recordatorio, algún agradecemento, e se queres tamén unha pregunta no aire, sin poñernos outra vez moi filosóficos, pero como imaginas o Nadal, por exemplo, no 2030 ou no 2040? A 2030, 2040 pois agardo que nunca peor, tamén xa digo. A ver, aí os agradecementos, eu creo que xa o dixen ao principio, non? A cidadanía de Allariz en primeiro lugar, porque ás veces, pois, efectivamente, facer unhas cousas non nos deixa
todo o que quixéramos para facer outras, e tamén son parte do proxecto. Eu teño claro que Allariz sería absolutamente inviable. No 2014, cando empezamos cos composteiros comunitarios, había concellos por aí que decían si estábamos mal da cabeza, porque claro, que nos iban a poñer os veciños todos co tema dos composteiros. En Allariz non houve ningún problema, a xente asumiu uno como propio, e a maior parte da ciudadanía pois sigue os usando hoxe con éxito, non? Entonces, creo que esa forza colectiva é a que tamén fai. Eu, sinceramente, se estuviera en un sitio onde os veciños cada vez que faz algo, pois, o que fixeran fora darche a espalda e eso, e non, pois, imagínate ti, se montamos todas estas actuacións de Nadal e o día seguinte está todo desmantelado, pois, home, faríalo unha vez, pero a partir de aí xa nin ganas terías, non? E, bueno, quen di eso, pois di todo o que se fai con voluntariado neste concello, non? Desde a andaina hasta todas as cousas que se fan. Entón, eu nese sentido, pois, síntome moi satisfeito de poder compartir cos meus veciños e veciñas este pobo. E despois tamén, por suposto, o persoal do concello, porque o esforzo que se fai para algunhas destas actuacións pois vai moito máis alado de ver que se supón para un traballador público, e creo que eso é algo que hai que recoñecer, e os compañeros e compañeiras tamén, non? Concelleiros e concelleiras, que tamén a xente os verá por aí pois as tantas facendo cousas e ás veces o que non se ve, non? E despois eu pois a 2020-2030 agardo, ainda non me dá para a xubilación, é un problema. xa me achego, xa vou indo cara lá, pero sí, gustaríame que houbera cousas desas que fixen, que comentei antes, non? Do tema do respeto polo medio ambiente, do tema do respeto por outros seres humanos que non son como a nós, o tema da acollida. Somos un espazo que, por un lado, precisamos que nos volva esa moita xente que marchou a emigración, sin desbotar que esa xente que emigre, porque eso é lógico, pero bueno, que non emigren por necesidade, sino que emigren porque lles apetece, porque queren descubrir outros mundos, pero que aquí teñan as súas necesidades absolutamente cubertas, e tamén a esa outra xente que temos que acoller, non? E que con todo o respeto e con todo o cariño que teñamos en conta que necesitamos xente tamén, porque esta provincia, por exemplo, perdeu 30.000 habitantes nos últimos 10 anos, que eso logo se di, e vamos a precisar que veña xente a axudarnos a manter a nosa calidade de vida, e eu, bueno, a miña experiencia foi extraordinaria. Conmigo no Rexo, que foi onde empecé a traballar, pois estuvo unha persoa de Chile, Mario, despois estuveron os Bacari, Gambianos, Brima. E, bueno, a miña experiencia ten sido sempre moi positiva con xente que acude aquí en busca, o que fixeron os galegos toda a vida, non? En busca de algo mellor, unha mellores posibilidades para as súas familias alá en África, en Sudamérica. Eu creo que con eso temos que ser absolutamente cuidadosos e respetuosos, porque nos fan falta, e ademais, bueno, pues en xeral son xente que ven con moitas ganas de colaborar e de axudarnos. E a partir de aí, pois tamén, bueno, pues gustaríame que cada vez haxa máis nenos e nenas en Allariz. Temos moitos, somos un dos concellos con ratio máis positivo en canto a nenos e nenas, ou se levar como 450 nenos e nenas no cole de Allariz, máis os que temos no cole de Xunqueiras e expatriados polo día. Pero bueno, que é algo que eu, cando vou a un parque infantil ou vou pola rúa estes días, unha das visitas maiores que temos son de familias, non? Hai moitísimos carritos con nenos e nenas. A mí eso dame unha alegría tremenda, porque me di que temos futuro, e para eu creo que para as persoas que habitamos un territorio, o que debemos de aspirar unha vez temos unha vida razonablemente boa e sostible, e temos, bueno, pues a nosa familia comparte con nós, é que ese territorio pues que teña un futuro, e un futuro vivo, e a min a verdade é que eso me enche de ledicia cando ves que Allariz que semella que sí, que ten futuro. Pois con eses desexos volvemos a agradecer que viñeras ata aquí, Bernardo Varela, concelleiro de Medio Ambiente do Concello de Allariz. Un placer. Gracias, como digo, por estar na casa da voz de todos aquí en Radio Allariz. Ata aquí chegou este especial de hoxe. Recordade
Intentamos falar tamén con Concello de Vigo, pero dixéronos que estaban auténticamente desbordados, entón ao final non pudemos contar con ninguén da parte de Vigo. Intentámoslo varias veces, esperamos que vos gustara tanto a parte de Celanova como esa visita a Berlín e como tamén agora estas palabras tan interesantes de Bernardo, que ao final intentámosla suscribir un pouquiño a cuestión de Nadal, pero ao final evidentemente gustanos falar e pegamos a máis paus que máis alá do Nadal. Volveremos falar evidentemente noutros programas contigo, un placer, como digo. Recordade, estamos nas redes, estamos en Facebook, en Twitter, temos canle de WhatsApp, tamén podernos escoitar, como non, en iVoox, en Spotify, en Podgalego. Estades todos os sábados de 12 a 1, comentábame Carlos, tamén pola noite, despois os luns en Radio Ariz 107.2 da FM. Graciñas obrigadísimo, como sempre, a Carlos nos medios técnicos. Bo Nadal, como non, a todos e todas. Hoxe despedímonos cunha canción natalicia, con ese Nadal de Luintra de Berrogueto. Un placer, até a próxima. Chao, chao. Son poucos cartos, pídano noutra parte. San Xosé se apelaba, Mario